O Obradoiro conseguiu onte a permanencia sen xogar, esta tarde xogando ante Estudiantes, afastouse un pouco máis do seu novo obxectivo, do playoff polo título. Gañou o que menos erros cometeu, o equipo que máis necesitaba a victoria. E ese non era o Río Natura Monbus. Madrileños e galegos rivalizaron a despropósito no primeiro cuarto, 12-10 para os Estudiantes. Atinaron un pouco máis nos seguintes 10 minutos. Obradoiro aínda estaba no partido, incluso estivo por diante no marcador. O vestiario marchou con 2 puntos de desvantaxa, 32-30. O partido decidiuse no terceiro cuarto. Os de Moncho Fernández desenchufáronse tras un parcial 8-0 a prol dos madrileños. Corbacho tentou meter o equipo, pero non era o día. Ata o final, a diferencia xa non fixo máis que medrar. O definitivo, 79-57. Hemos aguantado a primeira parte, hemos hecho cositas bien, pero con la segunda hemos desaparecido y bueno, ellos lo han aprovechado notablemente. Xogue onde xogue, a cancha que sexa, a do Estudiantes segue a ser maldita pro Obradoiro. O equipo non estivo ben en ataque. Tan só Rafa Luz foi quen de anotar máis de 10 puntos. No terceiro cuarto, un parcial de 20-11 a prol dos colexiais acabou coas esperanzas do Obradoiro. Moncho Fernández analizaba así a derrota. Sobre todo en el inicio del tercer cuarto y en el último cuarto, cuando la distancia se despegó, pues hemos bajado un poquito los brazos, ¿no? Yo creo que más por frustración que por desidia, ¿no? Pero creo que esa falta de acierto ha sido básica.